A mellora da seguridade viaria nesta intersección do Pombal en Cambados é xa unha realidade. Aquí creouse unha nova rotonda que ven dar solución aos problemas de tráfico que se rexistraban dende hai tempo. Logramos mellorar neste cruce no que a preferencia era no lado onde menos tráfico había, lograse dar máis fluidez ao tráfico coa construción da rotonda e sobre todo máis seguridade. E aproveitando as obras da rotonda, executáronse tamén outras melloras na súa contorna. Se dotou tamén de pasos de peatóns, pasos de peóns elevados, co cal resolvemos o problema da accesibilidade e en aquel lado concreto, na Avenida Coruña, un paso de peóns novo que nin tan siquiera existía, non? O orzamento de todas estas actuacións non chegou aos 40.000 euros financiados de xeito íntegro a través do Plan Concellos da Deputación, unha actuación necesaria, entenden no Concello, polos accidentes que se teñen producido nos últimos anos. Era unha actuación moi necesaria, nun cruce, a verdade, perigoso, onde se teñen producido varios accidentes nos últimos anos, non? Xa que logo tomamos esta decisión de incluir esta obra no Plan Concellos e creemos que a verdade é que o resultado é moi positivo, non? Tanto por esa mellora da seguridade viaria como todo o que ten que ver ca accesibilidade, ca iluminación. Segundo indican dende o goberno local, este era o punto máis crítico da rede viaria no casco urbano de Cambados. No novo plan de mobilidade que en breve verá luz incluiránse tamén outros puntos no resto do municipio co obxectivo de ilo subsanando o antes posible.